Moitas grazas, señor presidente da Real Academia Galega, polas súas palabras, polo convite. Inicialmente recordará don Xosé Luís que había unha dificultade que me impediría vir acá porque estaba naquel momento comprometido cos Asociación da Prensa da República Argentina, que está celebrando o seu cincuentenario, pero xa saben vostedes o que está ocurrindo coa prensa en Argentina e co poder finalmente aquelo esmoreceu e deume a cambio a posibilidade gozosa de participar neste congreso sobre unha personalidade que eu sempre admirei, aínda que non tiven ocasión de tratalo personalmente, non? O tema que se me propuña era moi axeitado aos meus intereses porque Valle Inclán é un escritor dunha importancia enorme e sempre convén revisar a súa significación dentro do sistema literario que antes se facía referencia, pero tamén a súa referencia a outros sistemas. Plantexa cuestións de hibridez e de contradicción incluso que a min fascínanme e Valentín Paz Andrade foi quen de facer unha aportación extraordinaria na pescuda de todos estes matices que é o que eu vou a intentar expoñer aquí nesta conferencia de 40 minutos e non máis. Cando remata con este congreso o ano do merecido recoñecemento a Valentín Paz Andrade non atopo mellor colofón que a imaxe que del deseñara xa en 1967 Eduardo Blanco Amor. Falaba entón o autor da Esmorga dunha mentalidade renacentista presente nunha xeira de esculcadores de Galicia sinalados polo seu afán de esclarecemento e de perspectiva, que remonta até Sarmiento e Feijóo e caracterizada po, cito, la forzada acumulación de los saberes y la asumida obligación de los quehaceres. Para Blanco Amor, Valentín Paz Andrade pertencía por dereito propio, de xeito, dicía el, espectacular, a ese tipo de polifacéticos traballadores ao que responden a si mesmo figuras como Castelao, Risco, Otero Pedrallo, Bouza Brei e os doutores García Sabel e Rof Carballo. Hoxe en día, no mare magnum da posmodernidade, onde a literatura resiste numantinamente asediada polas trapelas da chamada industria cultural e orfa de modelos de referencia pola deconstrucción do canon occidental, a crítica literaria pervive ou ben confinada entre muros na universidade como mero asunto académico dun grupo de individuos que repasan os libros dos demais, ou ben forma parte da división publicitaria das empresas editoriais. Non é ese, por certo, o contexto no que Valentín Paz Andrade escribiu os seus ensaios críticos sobre Valle Inclán, Guimarães Rosa ou Castelao. Trátase máis ben doutro escenario ben estudiado por autores como, por caso, Terry Eagleton no seu libro The Function of Criticism. Recorda ali o profesor de Oxford facendo uso do concepto de esfera pública de Jürgen Habermas, como o nacemento da crítica moderna se remonta á primeira metade do século XVIII, cando The Tatler de Steele e, sobre todo, The Spectator de Addison deron cohesión a unha nova clase dirixente abertamente oposta ao absolutismo. Grazas a eles, Disraeli puido definir en 1870 a intelectualidade do seu país como un conxunto de cidadáns libres e independentes entre os que existía unha igualdade natural e política. Arredor de The Spectator bulía un grupo non especializado que, máis que facer crítica literaria sensu estricto, gostaba de expresar o seu xuízo sen mordaza sobre a cultura e a sociedade no seu conxunto, con elevado grao de incidencia sobre a opinión pública, se temos en conta que a revista de Addison tiraba 3.000 exemplares e Gran Bretaña tiña daquela unha poboación total de pouco máis de 5 millóns. Logo, desafortunadamente, esa actividade que o canadiano Northrop Frye denominaría crítica pública, ficaría en clara recesión ate o estado
de cousas actual que antes describíamos. Con todo, que aquela función seguía vixente até comezos do propio século XX, acredítanolo o feito de que, aínda daquela, John Morley, editor da Fortnightly Review, consideraba que os colaboradores da súa revista eran persoas ás que cumpría a misión de formar a opinión pública para o que demandaba deles que fosen á vez fonte de autoridade sapiencial e abelenciosos divulgadores, partícipes dunha élite espiritual culta, pero propagandistas intelectuais verosímiles. Ben sei que o país de que falo, a Galicia do século XX, non é a Inglaterra de Addison, nin 1968 é equiparable a 1768. Pero do que sí non me cabe dúbida é de que o ben coñecido lema nil novum subsole é aplicable ao caso de individuos ou grupos de nós, creadores e impulsores de revistas e xornais e prometores de tantas e tantas institucións e iniciativas culturais que, como o cabalo de Troia, agochaban un gromo de fondo compromiso con Galicia. No caso de Paz Andrade, hai que engadir xa que logo o explícito compromiso político e electoral antes e despois da Guerra Civil e o emprendemento empresarial. Por iso, Eduardo Blanco Amor propuña como mote heráldico do noso persoeiro o título do seu libro publicado polo Centro Galego de Bos Aires en 1959, Galicia como tarea. Un autor inglés, Villalme, no seu libro sobre os homes de letras na Inglaterra do século XVIII, o estudiar o chamado por el Club Spectator, conclúe que Addison e os seus pousaron a súa ollada non soamente na corte e a aristocracia, senón sobre o conxunto da sociedade e tentaron de abrirlles os ollos á literatura como ferramenta para ceibar a si mesmo as mentes. Dito noutras palabras, a cultura foi a base unificadora do bloque dirixente inglés antiabsolutista e para eles o crítico viña a ser así o principal parceiro desa misión histórica. Ese é o contexto no que, salvadas as naturais distancias, quero ver nesta conferencia a faciana literaria de Valentín Paz Andrade e de xeito especial a súa visión de Ramón María del Valle Inclán. A hora de escribir e publicar o seu libro sobre o autor das Comedias Bárbaras, Paz Andrade conta con Eduardo Blanco Amor non soamente como autor do prólogo, senón tamén como compañeiro dunha viaxe ou preparo indagatorio, di, que tivo que completar, no que o escritor actuou tamén como fotógrafo á hora de recoller en visión directa o fondo ecolóxico da infancia e a mocidade de Valle Inclán, os lugares galegos ou rurais dos seus primeiros anos, segundo refire Tucho Calvo no seu libro de conversas con Valentín. Mais na primeira daquelas dúas funcións, a de prologuista, Eduardo botalle un cabo ao seu amigo aducindo que os galegos estamos condenados a non ser comprendidos máis que por nós mesmos, de xeito que no centenario de Valle non se podería deixar de interpretalo, cito, sin penetrar en su fundamento galaico, en su radical, digámoslo sin miedo al tópico, teluricidad. A conmemoración do centenario do escritor nacido en Vilanova de Arousa o 28 de outubro de 1866, promoveu un renovado interese por parte dos críticos e os historiadores literarios, verbo da súa figura e da súa obra, que a partir de entón foi cobrando unha vixencia e unha actualidade moito máis acusada que a dos outros nomes da chamada xeneración do 98, agás probablemente no caso de Baroja. Froito do centenario é unha obra colectiva de enorme trascendencia consistente nunha valoración e estudo de conxunto enciclopédico da vida e obra de Ramón del Valle Inclán, publicada en Nova York en inglés en 1968, baixo a coordinación xeral do hispanista grego Anthony Zaharias, secundado polo costarricense Rodolfo Cardona e o norteamericano Sumner Greenfield. Entre a súa corentena de contribuintes destacan nomes como Francisco Ayala, Anderson Imbert, Avalle Arce, Casalduero, Fichter, Gullón, Raimundo Lida, Montesinos, Silverman, Sobejano, etc. Pero non faltan tampouco tres vallinclanistas galegos, Domingo García Sabel, Emilio González López e José Rubia Barcia.
Valentín Paz Andrade incorpórase simultaneamente pola súa banda a tan ilustre gremio por unha vía diferente de pegada exclusivamente autóctona. En 1966 é convidado por terceira vez ás Xornadas Galegas de Bos Aires, ás que concorre xa con notable éxito como orador de temas xurídicos, económicos e culturais en 1950 e 1957. En esta oportunidade, a terceira, os promotores das xornadas dende o Centro Galego da capital arxentina suxiren que o conferenciante aborde a efeméride do centenario vallinclaniano. Valentín Paz Andrade coñecía xa os libros sobre Don Ramón escritos por Gómez de la Serna, Fernández Almagro, Zamora Vicente, Guillermo Díaz Playa e Ramón Sender, entre outros. O seu afán vallinclanista levarao tamén a seguir atento á súa bibliografía que co gallo do centenario enriquecerase con obras como as de Francisco Umbral ou José Antonio Gómez Marín, La idea de la sociedad en Vallinclán. Pero o seu interese polo ilustre paisano viña de atrás dunha fonte xenuinamente autobiográfica. Como el mesmo conta, en xaneiro de 1925, algúns novos xornalistas e artistas vigueses coñeceron a maxia, di el, e a gracia do trato co maestro, co mestre, o que ofrecerán un banquete na cidade de Vigo. O Valentín Mozo, que xa destacaba pola súa capacidade de xestión a prol dos seus amigos, ofrécese para encontrarlle casa en Vigo e atópalle unha pequena quinta, os Rosais, que finalmente don Ramón descartou e retornará a Madrid coa súa familia. Pouco despois, vólvense a encontrar co gallo das eleccións a Cortes Constituíntes da República. Valentín Paz Andrade preséntase con esa complicación que había pola maioría, pola minoría, preséntase para a minoría nunha candidatura galeguista entre Castelao e Cabanillas pola provincia de Pontevedra. Valle faino tamén por Pontevedra e pola Coruña, cousa que se podía entón realizar, concurrir a dous circunscripcións simultaneamente, nas listas da coalición denominada Alianza Republicana, encabezada por Lerroux. Non fai campaña nin concorre ás circunscripcións polas que opta. O diario El Progreso, do 27 de xuño do 31, defíneo como lustre de las letras castellanas en alma gallega, e a Paz Andrade, o mesmo xornal, o define como periodista e orador. Ningún dos dous é elixido e Valle reacciona pedindo a anulación das eleccións, recoñecendo con fachenda que ni me he tomado la menor molestia para ser diputado, sin embargo, e criticando aos electores por entregarse os amos de sempre, el cacique sin escrúpulos, do xornal La Voz do día 4 de xullo. A súa pataleta non cae nada ben. Poza Juncal, no xornal El Pueblo Gallego, publica o 23 de xullo o incendiario artigo Censurable campaña contra Galicia, no que xustifica a desfeita electoral do escritor porque, di, sus paisanos no se olvidaron de lo que dijo acerca de los gallegos en fecha no muy lejana. Refírese a unha entrevista titulada Don Ramón del Valle-Inclán nos pone como no digan dueñas, que Enrique Estévez Ortega lle fixera en Vida Gallega de Vigo no ano 1926. Nun receso da tertulia madrileña de la Granja de Lenar, despois de atender con prontitude a demanda do seu entrevistador, cando este se refire a él como honra de Galicia, Valle reacciona sorprendentemente. Divide os galegos en dúas clases, una inteligente e superior, que soy yo, e outra todos los demás. Galicia só produce dos lepras, políticos e abogados. Por caso, Galicia non ten artistas, di Valle. Sotomayor é un estúpido, Llorens un necio, e Asorei non é un escultor, senón un imaginero. E conclúe, España é un país atrasado, naturalmente, pero Galicia é a región máis atrasada de España. Tamén é certo que na mesma entrevista, a pregunta de cal das súas propias obras lle interesa máis, Valle responde ninguna, e que para arranxar a crise teatral propoña fusilar a los hermanos Quintero.
A tal punto, estas declaracións de 1926 resultan tan extemporáneas que Vida Gallega se ve na obriga de engadir unha nota de la redacción onde define o gran don Ramón de las Barbas de Chivo como fumador de raras plantas exóticas, hombre de muchos humos que debieron de subírsele a la cabeza. Revive tamén bellas denuncias de Valle Inclán como plaxiario, pero puntualiza o periódico que hai algo que Valle Inclán nunca copiará: el amor a su país, la defensa de su país, la solidaridad con su casta que caracteriza a los gallegos inferiores, que don Ramón aparte somos todos. Tan controvertida personalidade precisaba, sen dúbida, dun exercicio constante de comprensión por parte dos seus paisanos, como o que Blanco Amor menciona no seu limiar o libro de Valentín Paz Andrade. Comprensión e, nalgún senso, tamén reconciliación. La anunciación de Valle Inclán do noso homenaxeado representa unha decidida achega nesta liña. Amén dos xa mencionados, non lle faltarán ao creador dos esperpentos miradas empáticas e análisis comprensivos de estudiosos galegos. Penso, por caso, en Antón Risco, en José Manuel García de la Torre, e nunha larga nómina até chegar os traballos da Cátedra Valle Inclán, dirixida na Universidade de Santiago de Compostela por Margarita Santos Zas, incansável estudiosa do mestre e promotora de publicacións, simposios, cursos e todo tipo de iniciativas ao seu favor. Pero a primacía nesa xenerosa consideración galega de Ramón del Valle Inclán como un máis de nós, tena sen disputa posível outra gran personalidade da nosa cultura na que Valentín Paz Andrade está inspirándose, a que Valentín Paz Andrade coñeceu e estudiou noutra obra súa, que é precisamente Castelao na luz e na sombra. Mais aínda, a visión reivindicadora de Valle Inclán que Paz Andrade aborda cando o seu centenario, sobre a que vou a tratar brevemente, non se aparta unha amiga no sustantivo da que Castelao deixara formulada pouco tempo despois do pasamento de don Ramón nunha conferencia memorável lida en La Habana en xaneiro de 1939 e titulada Galicia e Valle Inclán. Conservamos, ademais, as notas para a súa elaboración entre os papéis e cadernos de Castelao, felizmente recuperados e editados. Dase mesmo outra concomitancia significativa. Paz Andrade escribe o seu libro publicado en 1967 sobre dúas conferencias valleinclanianas presentadas diante do outro público ultramarino, neste caso bonaerense. En certo sentido, que Paz Andrade respondera positivamente ao convite dos galegos na Arxentina para falar de Valle Inclán, igual que Castelao escollera La Habana para o seu famoso pranto pola súa morte en 1939, ben xustificado por un dos alicerces da arte literaria do autor de Tirano Banderas e As comedias bárbaras. Di Valentín Paz Andrade, dos de las primicias de su obra, La brújula estética de Valle Inclán, se ha sentido preferentemente imantada hacia dos polos temáticos, el de Galicia y el de América. La cantera de Galicia y la cantera de México suministraron al artífice los materiales más nobles para su arquitectura literaria. Porque esta tendencia a poñer en paralelo la tierra de origen y la de la emigración foi en Valle Inclán, según Paz Andrade, rasgo absorbido de la mentalidad de su raza. Xa en 1939, Castelao definira a Valle como hijo del renacimiento literario de Galicia. A conferencia de Castelao deuse en castelán en La Habana. Non? Por outra banda, nela atopou a mellor sustancia para a súa literatura. Cito: sí, Valle Inclán le debía todo a Galicia y fue un esclavo del ambiente que rodeó su vida infantil. El mundo arosano, con sus bellezas, sus tradiciones, sus misterios, su lluvia, su arte, su sol y su noche estrellada, le dio a don Ramón las mejores imágenes de su pensamiento. Non se agocha, porén, a contradicción lingüística cando o de Rianxo di do seu veciño de Ría. Era gallego por la lengua, el estilo y el ritmo de su voz musical. Cierto que apenas escribió en nuestro idioma materno, pero su romance maravilloso es el resultado de traducir literalmente del gallego al castellano, de tomar los giros y expresiones de nuestros trotamundos, de nuestros hidalgos en ruinas, de nuestros mendigos de romería, de nuestros goliardescos abades, de nuestros viejos soldados y marineros, en fin, de todo cuanto conserva color y sabor de vida gallega.
A súa rendida admiración, a de Castelao, finalmente levao a proferir dúas rotundas afirmacións. Don Ramón foi el mejor artista que parió Galicia. E, lembrando a amputación de Portugal, concluir así: Galicia, pues, es un pueblo manco y glorioso y manco, como don Ramón del Valle Inclán, el hijo emigrante que más se le parecía. Certamente, a admiración entre ambos os dous artistas, Valle e Castelao, era xenuína e recíproca. Castelao fixo de don Ramón caricaturas, capas para os seus libros, mesmo a súa fúnebre testa xacente antes de axudar a baixar o seu cadaleito camiño de Boisaca. Pero cando no cumio da súa carreira literaria e teatral a compañía de Margarita Xirgu e Enrique Borrás monta en 1933 Divinas Palabras, o dramaturgo declarará ao xornal El Sol: el complemento lo dará Castelao. Del depende, en la estampa de Divinas Palabras, lo más inmediato para que Galicia esté en presencia en escena. Logo do seu éxito por dúas veces, 1950 e 1957, no marco do programa cultural do Centro Galego de Buenos Aires, como dicíamos, Valentín Paz Andrade é reclamado en 1966 como convidado de honra para as xornadas galegas desenvolvidas, entre outras sedes, no Teatro Colón. Levará a Bos Aires 5 conferencias de temática socioeconómica e cultural, pero a petición expresa dos organizadores, 2 sobre Valle Inclán, co propósito de salientar que o escritor, aínda que de xeito explícito non abranguera Galicia, a terra de nascenza, o seu mundo e o seu trasmundo constituían o contido semántico implícito e latexante no fondo da estructura verbal. Isto é o que Tucho Calvo recolle no seu libro como unha declaración post festum de Valentín Paz Andrade. Esas conferencias foron presentadas respectivamente no Instituto de Conferencias do xornal La Prensa, que era a tribuna máis prestixiada de Bos Aires, e a segunda no Paraninfo da Facultade de Filosofía e Letras. E os presentadores foron igualmente de luxo, o poeta arxentino Arturo Capdevila e Guillermo de Torre. O éxito que as acompañou provoca que o editor galego radicado en Argentina, Gonzalo Losada, lle pedira un libro para o seu selo, na idea de publicalo antes do final do centenario. Paz Andrade envía o original en novembro dese ano, pero a obra sairá do prelo non antes de setembro de 1967. No mes de Nadal, outro prestixioso intelectual arxentino, Raúl Castañino, decano da Facultade de Letras de La Plata, preséntao na librería Galatea con asistencia do autor, que por cuarta vez visita Bos Aires. En Galicia, en febreiro de 1968, o notario Alberto Casal Rivas fará a presentación no Círculo Mercantil de Vigo, ocasión que Paz Andrade aproveitará para editar unha conferencia sobre el sentido jurídico en la obra de Valle Inclán, incorporada á segunda edición do libro en 1981 como o seu capítulo 11, La justicia de la Obanón. Este tema, que tamén acomodaba a formación do abogado coa súa vocación de estudioso vallinclaniano, será reiterado por Paz Andrade no ano 74 en Caracas, cando fala na Facultade de Filosofía e Letras da Universidade Central da resposta literaria personal á xustiza instituída como expoñente psicolóxica e como fenómeno rural na obra de Valle Inclán. O compromiso bonaerense revive en Valentín un antigo proxecto pensado para unha visita anterior a México no 1954. El pensara entón escribir unha conferencia sobre a reconstitución bioliteraria da macofigura de don Ramón, do autor de Flor de Santidad, chegando a sondaxes endóxenas máis profundas e radicais das que ata entón se fixeran. O título do libro, La Anunciación de Valle Inclán, plásmase definitivamente agora, pero a inspiración viña, di Valentín, da miña biblioteca literaria e dentro dela dun pequeno tesouro esquecido que non era outro que o libro Análisis e ensayos de Víctor Saya Armesto, publicado en 1897, 2 anos despois de Femeninas, mesto, di Valentín, de certeiras anticipacións sobre o nascente xenio das letras. A meirande idea xerminal de Valentín Paz Andrade consistía no vencellamento de don Ramón co rexurdimento das artes e letras en Galicia, que xermolaba xa desde pouco antes do seu nacemento en 1866.
O seu berce literario sitúao así no cenáculo dos Muruais, Andrés e Xesús, amigos do seu pai, titulares dunha biblioteca cosmopolita na que o futuro escritor lee os galegos, precursores, pero tamén os cultores europeos do romanticismo, o naturalismo, o simbolismo, o parnasianismo e o modernismo, amén da poesía italiana. Ao final desta aprendizaxe, o editor ponteveredés Andrés Landín publica Femeninas cun limiar de Manuel Murguía, outro dos amigos de don Ramón Valle Bermúdez. A tese das conferencias bonaerenses de 1966 é certeira. Valle, di Valentín, además del patrocinio de Pila, recibió de Galicia su anunciación como genio renovador de una literatura, de una de las grandes literaturas que ha producido la humanidad. E máis abaixo, en Galicia encontró, además de padrino, Murguía, profetas. Gallegos fueron los primeros augures de su gloria, cuando aún era un sueño. Don Ramón apareció en el mundo de las letras, asistido por la imagen, pero también por la élite del país en que naciera. Os seus verdadeiros profetas foron Murguía e Víctor Saída Armesto, e complementariamente o seu compañeiro de Compostela, Camilo Bargiela, pola atención que lle adica no seu libro Luciérnagas de 1900. Mais adiante confirmarán ese arroupamento galego o autor de Sonata de Otoño outros dous paisanos, Salvador de Madariaga, nas súas semblanzas literarias contemporáneas, que é do ano 1925, e, sobre todo, César Barja, ao que lle atribúe a primeira crítica vallinclaniana de conxunto no seu libro, na súa obra Libros e autores contemporáneos, que se publica no ano 35. Como vemos, pois, efectivamente non lle faltou arropamento de galegos desde Murguía ata o propio César Barja. En palabras de Paz Andrade, el alcaloide renacentista do Rexurdimento incluyó a Valle Inclán en su onda, lo mismo que a Rosalía. Os precursores reseñados por Murguía en 1886, xunto cos estratos populares, constitúense para Valle, cito do libro de Paz Andrade, en nodriza elemental de su numen e en levadura estética de su arte. Algo que, por certo, xa apuntara o aragonés Ramón Sender no seu libro de 1965, citando a Murguía, a Pondal, a Rosalía, a Benito Viceto, a Curros e a Pastor Díaz. Paz Andrade suma as influencias intelectuais do pai do escritor e do seu irmán Carlos, autor de Escenas gallegas de 1894. Desta obriña arranca, según Paz Andrade, o proceso de recastamento lingüístico que, sobre a base de trasvasar voces, xiros e formas sintácticas dun idioma a outro, levou a don Ramón a extremos, di Paz Andrade, de belleza e plasticidade extraordinarios. De todos os xeitos, destaca a influencia do maxisterio de Murguía, que deixou profunda pegada na formación de Valle Inclán. Según Paz Andrade, cando o autor de Los Precursores pide aos creadores mozos no seu limiar o libro de José Ojea Célticos, Cuentos y Leyendas de Galicia, permaneced fieles al espíritu de vuestra raza, esta requisitoria dará o seu froito na obra de Valle, porque o principio de fidelidade ao seu povo, a interpretación da súa angustia, a sensibilización ante os dramas do país, foi algo que Valle Inclán profesou desde Flor de Santidad en adiante con fuerza conmovedora. A esa reconstrucción entre biográfica e histórico-cultural do prodixio valleinclaniano nos seus comenzos, o libro de Valentín Paz Andrade engade tres dimensións máis especificamente referidas á estética e á análise literaria, amosando un siso crítico e unha avelencia argumentativa que confirman o lexítimo da referencia ao Clube Spectator que faciamos ao comenzo desta conferencia. As mentadas tres dimensións resúmense en Ramón del Valle Inclán. O primeiro consiste no que Paz Andrade nomea con acerto a materia de Galicia. Igualmente está a pegada estética galega do esperpento valleinclaniano e, finalmente, un asunto controvertido, o denominado polo crítico proceso de recastamento lingüístico. No seu libro sobre Castelao, falando do autor de Los nietos de los celtas, Rafael Lope de Haro, Paz Andrade reitera como unha das súas conviccións críticas literarias máis firmes que a materia de Galiza fora posta
no Candieiro por don Ramón del Valle Inclán e os seus epígonos. Materia que no seu libro anterior identifica inicialmente na relación creativa entre o home e o seu espazo, que no caso que nos ocupa resúmese deste xeito. Di Valentín Paz Andrade que a comunión do escritor co val de Salnés foi tan entrañable que habría de convertirse en el fondo geográfico dominante en el ciclo gallego de su obra. Ciclo que, sobre todo a partir da experiencia determinante que Valle ten da Guerra Europea coa súa visita ao frente de Verdún, esmorece un tanto, dando paso a outros escenarios, amendo europeo, de la medianoche visión estelar dun momento de guerra, escenarios como son Madrid ou el Ruedo Ibérico, por unha parte, e por outra, a República Sincrética Americana da súa novela de Tierra Caliente, Tirano Banderas. Mais para Paz Andrade, incluso aquello que en las obras de Valle Inclán no es en sentido estricto materia de Galicia, casi siempre será espíritu de Galicia vertido en distinto campo temático. La visión, la sensibilidad, la reacción psicológica, la distensión humorística, el brote de la síntesis serán siempre ingredientes del mismo irrevocable origen. Non menos interese ten a segunda consideración desta vez específicamente estética que se nos fai en La Anunciación del Valle Inclán. A afirmación valleinclaniana de que o esperpento o inventar a Goya, Paz Andrade xustapón o delicioso esperpentismo da pintura de Laxeiro e outras formas máis atenuadas no desgarro, pero afines pola sustancia humorística no Castelao do álbum Nós e da súa obra literaria e teatral, así como tamén menciona Paz Andrade nese esperpentismo a Esmorga ou Merlín e familia de Álvaro Cunqueiro. Hai outra reflexión que vencella a estética máis específica e originalmente valleinclaniana co trasfondo galego da súa anunciación e da súa maduración. Xa outro valleinclanista galego, Emilio González López, dera a pista de que o esperpento pertence a aquel mundo popular que nutre a materia de Galicia na primeira obra de Valle Inclán ata as comedias bárbaras. Ese ricaz escenario das feiras e romerías, dos lisiados e os mendigos, dos carteles de cego, das cencerradas, das mascaradas do antroido rural, dos apropósitos, das procesións, etc. Bajo el colorido y el sabor de estos espectáculos del pueblo corren los manantiales del esperpento, conclúe Paz Andrade, pois de su palpitante naturaleza ha obtenido el elenco imaginario de cuya transubjetividad ha nacido el esperpento. Cita neste punto o limiar de Los cuernos de Don Friolera, onde Don Estrafalario nega a raigame castelá do humor e a moral esperpéntica. Chegamos así ao terceiro dos asuntos que me parecen principais na consideración de Valle Inclán por parte de Valentín Paz Andrade. Está claro que de Galicia, según él, recibiu Don Ramón o empurrón inicial. Tamén que o fondo mitográfico do país seguiu alimentando por moito tempo o obradoiro da fabulación valleinclaniana. Xa que logo, di Paz Andrade, de la Ribera Galaica partieron antes que de cualquier outro lugar los pregones del genio. Mais dende unha consideración que se adianta 25 anos ás teorías xermanas da literatura como sistema, Paz Andrade, inspirado polo pragmatismo da súa condición de home non só de libros, afeito a pescudar sobre a estructura efectiva da realidade, asume sen violentar o seu criterio que Don Ramón non escribiu as obras para a terra en que naciu porque as escribira para un círculo máis extenso, para unha masa de leitores potencialmente ilimitada. Son palabras de Paz Andrade. Esa circunstancia refírese non á creación, senón á mediación da literatura e tamén á recepción da literatura como produto e o seu postprocesado, como procesos todos eles dunha acción social dentro do que os semióticos da escola alemana de Bielefeld denominan sistema literario, que nos axuda, cecais, a explicar o problema da lingua no caso de Valle Inclán. No seu capítulo sobre Valle Inclán e el idioma nativo, o autor parte do feito de que o escritor de Vilanova de Arousa non incorporou o idioma galego á súa obra, senón esporádicamente ou como elemento dun estilo desenvolvido en castelán e intenta explicar o porqué. De calquera xeito, este asunto merecelle explicación profunda. Paz Andrade adiántase á pregunta máis comprometida en función da súa tese da galecidade de Valle Inclán. Por que, siendo Don Ramón un escritor medularmente gallego,
su producción en la lengua gallega ha sido tan reducida e limitada al verso. A resposta inicial nace do mesmo miolo da primeira das accións sen a que o sistema literario non existiría, a pura creación literaria a partir dunha ferramenta que non é outra que a lingua. Según Paz Andrade, cando Valle comeza a escribir, o galego tiña xa un cursus de desenvolvemento contemporáneo importante en poesía, pero non en prosa. O empleo do galego para a prosa no último tercio do século XIX era aínda moi limitado. Mais axiña formúlanse outros argumentos referidos á mediación e á recepción. O autor de Femeninas sempre pretendeu converterse nun profesional da literatura. Di Paz Andrade, don Ramón escribió para vivir e non por diletantismo, o que o abocou a crear en castelán, aínda que polo seu conteúdo as obras que escribira foran galegas. Amén de fino analista literario, Valentín Paz Andrade era un excelente escritor. A súa prosa embelece a expresión das súas ideas críticas para a ledicia dos oíntes das súas conferencias e os lectores dos seus ensaios. Respecto da cuestión da lingua, artella unha fermosa imaxe. O tesouro do galego ficaba guardado por la boca e el corazón del pueblo, cando Valle comeza a escribir. O autor de Femeninas non se entrega benemérитamente, como outros o fixeron, a tarefa ardua de rescatalo, mais, cito, se apoderó de las joyas escondidas para engarzarlas en el primor de su lírica, para dar fuerza expresiva a su prosa, para caracterizar un género o un tipo de ficción. O xa aludido pragmatismo de Paz Andrade diante deste asunto reflíctese no argumento final. Para juzgar la conducta literaria de un escritor hai que situarlo dentro de su circunstancia. Cuando Valle Inclán comenzó su obra, la de recrear la prosa gallega estaba sin emprender, y no era pequeño mérito que, aún utilizando un vehículo afín, haya llevado el genio y la imagen de su tierra a las cúspides de la expresión artística. En la Anunciación de Valle Inclán atopei, dende as miñas primeiras pesquisas sobre la medianoche, hai xa a frioleira de case que 40 anos, unha pista pouco máis que insinuada por Valentín Paz Andrade, pero de fecunda pegada. Refírome ao que el denomina xa o sincretismo idiomático na obra do noso paisano. Ten que ver semellante iluminación ou epifanía crítica cunha sorte de funcionamento en literatura dunha lingua como sustrato de outra, a modo de palincesto. Paz Andrade apuntao cando afirma que don Ramón non se ha limitado al acarreo de vocablos y giros del idioma gallego para matizar el que llamaba castellano de sojuzgadores y después hacer otro tanto con los criollismos del decir americano. Debajo del tejido verbal supo hallar el alma concentrada del pueblo. Neste sentido, o lema do capítulo 3 de la Anunciación de Valle Inclán, dedicado precisamente aos precursores gallegos, é unha cita do artigo necrolóxico que Juan Ramón Jiménez publica no xornal El Sol en xaneiro de 1936. Vou facer unha cita que é importante, penso, para o meu argumento. Di Juan Ramón Jiménez: Ramón del Valle Inclán es un celta auténtico. Como sus contemporáneos, los mejores escritores celtas de Irlanda, George Moore, Synge, Yeats, Bernard Shaw es otro asunto, empieza influido por el simbolismo universal. En Inglaterra se ha comparado a Valle Inclán con George Moore, pero no se le parece mucho y es muy superior a él. A quienes se parece de veras es a Synge y a Yeats en el verso, a Synge en la prosa. Esta semejanza se ve en todo, alma y carne. Galicia e Irlanda siguen siendo gemelas, gemelas con J. Y como Irlanda a Yeats y a Synge, sobre todo, Galicia libró a Valle Inclán del modernismo exotista, que pasó pronto en él, por fortuna para todos, y del castellanista, de tan lamentables y duraderos resultados en algunos. En varias ocasións afirmei xa que un dos defectos máis apreciáveis nos que incorreu a crítica sobre Valle Inclán fora o de circunscribilo en exceso o ámbito do hispánico como partícipe peninsular do modernismo hispanoamericano ou fillo pródigo do 98, conforme o denominou Pedro Salinas, cando foi de entre os nosos o escritor o que alcanzou directamente a onda de fecundidade creativa que iluminou a renovación profunda da literatura durante o primeiro tercio do século XX. Certamente, Juan Ramón Jiménez, na cita antes reseñada,
que Paz Andrade recolle tamén parcialmente como un dos lemas o comezo de ese capítulo de La Anunciación de Valle Inclán, non menciona entre os escritores irlandeses o máis encomiado de todos, James Joyce, pero percibe unha raíz común extensible ao autor de Ulises e, sobre todo, apunta un rasgo fundamental, que o galego Valle era, como tamén o Joyce de Finnegan's Wake, un escritor deslenguado, el primer fablistán de España, chaman. Obstinado na empresa de crear unha lingua total, cito, como la que se hubiera formado natural y artificialmente en Galicia, sede eterna, piedra de Santiago, si hubiese estado en Galicia la presidencia de las Españas, la presidencia de la República Inmensa Española, de cuya república él hubiese sido el rey o el pretendiente. 15 anos e uns meses máis novos que don Ramón, James Augustine Joyce morre case exactamente un lustro logo del, o 11 de xaneiro de 1941. Despois de dedicar tamén toda a súa vida á escrita de poesía, teatro e novela, con escaso éxito literario, loitando sempre contra unha angustiosa penuria económica. Foron os dous individuos arrogantes, personaxes polémicos. Se ven nesta faceta, Valle acadou maior sona por non abandonar España como Joyce abandonou Irlanda para residir a maior parte dos anos comprendidos entre 1904 e 1920 en Italia, aínda que a súa amada Trieste pertencese a Austria ata 1918. Os dous conservan tamén unha intensa vinculación coa súa terra nativa, como o demostran non só as continuas viaxes dun e de outro a Irlanda e Galicia, respectivamente, senón tamén a propia temática das súas obras escritas na distancia. Pero a marxen destas elucubracións máis ou menos biográficas, podemos reparar en notorias concomitancias estéticas. Por exemplo, o concepto circular cíclico do tempo presente en Finnegan's Wake e Ulises, por influxo dunha teoría moi estimada por Joyce, a da repetición eterna de Giambattista Vico, para que en a historia da humanidade era como unha cadea de corsi e ricorsi, mentras que no Valle del Ruedo Ibérico e tamén en Luces de Bohemia é o resultado tanto do gnosticismo, da mística quietista de Miguel de Molinos e do pensamento máxico desenvolvido na Lámpara Maravillosa como unha vivencia profunda de Compostela, unha Compostela inmovilizada, di Valle, en el éxtasis de los peregrinos, donde la cadena de los siglos tuvo siempre en sus ecos la misma resonancia. Allí las horas son una misma hora eternamente repetida bajo el cielo lluvioso. Pero con todo, e vou rematando, de termos que concretar só en un punto a coincidencia sustancial das súas respectivas artes, a elección non ofrecería lugar a dúbidas. Joyce e Valle Inclán foron principalmente dous grandes filólogos, dous xenios no dominio da linguaxe, de onde extraeron todo o necesario para a súa recreación estética dun mundo complexo e novo. Mais aínda, ambos se identifican no seguinte: se cada idioma representa unha maneira de afrontar a intelixencia do mundo e proporciona un punto de vista sobre a realidade, non é extraño que nesa era de relatividade e pluralismo que é a nosa, algúns escritores ansiosos de totalidade, pero fieles tamén ás novas actitudes favoráveis a un coñecemento antidogmático do que rodea o home, se sentisen atados de mans polo uso exclusivo dunha soa lingua. A única forma de superar esa limitación sería daquela unha especie de furor verbal que, de ser aceptada a expresión, pode servir como marco de referencia común para Joyce e para Valle Inclán. Mais sendo un o impulso que move os dous escritores, os resultados dese plurilingüismo son ben distintos no caso do galego e do irlandés. En Joyce, en Finnegan's Wake, leva o solipsismo e a incomunicabilidade, mentras que no caso de Valle Inclán, sobre todo en Tiranos Banderas, que está escrito nunha coiné de moitas linguaxes misturadas, realmente o que hai é un intento de comunicación global, de comunicación democrática, moi contradictoria con ese solipsismo de Joyce. Non tanto por este aspecto de sincretismo lingüístico como polo que Paz Andrade suliñaba como a materia de Galicia en Valle Inclán, xorde a posibilidade tamén de vencellar a obra de noso escritor con un dos premios Nobel da literatura irlandesa, William Butler Yeats. Yeats nace no mesmo decenio de Valle Inclán, naceu en 1865 e morreu 3 anos despois de Valle, en 1939.
E o ano en que Valle publica Sonata de Otoño, Yeats presenta a versión definitiva de The Celtic Twilight, ese feixe de relatos de marcada inspiración na antropoloxía cultural irlandesa que o poeta remite a un narrador popular, Paddy Flynn, unha colección enriquecida con novas pezas sobre as publicadas na primeira edición. A primeira edición de Celtic Twilight foi saudada por Joyce nun periódico de Dublín como The Happiest Book de Yeats, o libro máis feliz. O artigo de Joyce sobre Yeats titúlase The Soul of Ireland, a alma de Irlanda. O propio Yeats comeza o seu estudio sobre o elemento céltico en literatura citando a Ernest Renan e a Matthew Arnold para que o característico dos povos célticos, entre os que a Galicia mítica de Valle ten o seu lugar, ven sendo a pasión pola natureza, a imaginación e a melancolía. Os labregos de Yeats falan tamén cos mortos, pois en Irlanda, como en Galicia, non existe solución de continuidade entre este mundo e o outro. Dase así unha especie de atemorizado afecto entre os homes e os espíritus, naquelas verdes e húmidas terras onde a emigración, o naufraxio ou as partidas fenianas forman parte do día a día xunto a tesouros fabulosos ou a presencias féericas. En fin, quero rematar xa, poderíamos, na estela das intuicións antes apuntadas, demostrar como o artigo de Juan Ramón Jiménez que fala de Valle en relación aos irlandeses responde exactamente á realidade. No caso de Joyce hai moitas concomitancias, pero a fundamental cecais sexa lingüística, esa especie de hibridismo de palincesto de idiomas, e no caso de Yeats é sobre todo unha cuestión de materia de Galicia, materia de Irlanda, no caso, por suposto, do autor irlandés. Amén dos seus aportes críticos máis desenvolvidos, os que fixen referencia xa, teño para min que o valor máis certo daquelas conferencias porteñas de Valentín Paz Andrade, axiña convertidas en libro co título de La Anunciación de Valle Inclán, reside na confirmación ben argumentada e xustificada da galecidade, non de Guimarães Rosa, senón do escritor arousán, que xa proclamara en clave elexíaca Alonso Daniel Rodríguez Castelao. En todo caso, este congreso convocado pola Real Academia Galega, a Xunta de Galicia e o Concello de Pontevedra, que agora conclúe, estivo con toda a xustiza adicado a reverdecer a lembranza dunha figura excepcional, a salientar o talento perspicaz, aberto e cosmopolita do político, escritor, abogado, economista, empresario, xornalista, académico e tamén estudoso da literatura que foi Valentín Paz Andrade.